Ola, son Alberto e volvemos un día máis ca sección Non se estresen. Bueno, despois dun mes de vacacións e pensando en novas ideas, decidimos que hoxe íbamos a facer a terceira parte das agresións sexuales. En concreto, vamos a falar dunha tesis doctoral feita polo doctorando Mathilde Benfourich, non sei se mi francés é moi correcto, que é da Universidade de Rennes, é un psicólogo e criminalista que quería demostrar que actualmente ainda está vigente a cultura da violación. Que fixo neste estudio? Colleu a 150 homes, dos cales o 40% eran estudiantes, o 50% eran persoas en activo e o 10% eran parados. Estos 150 homes dividiunos en dous grupos. Un grupo que estaba sobrio e un grupo que tiña un 0,08% de alcohol en sangue. E agora preguntadesvos, como fixo para demostrar que a cultura da violación está vixente hoxe en día? Moi simple, leolles unha historia aos 150 homes que conformaban o seu estudio. Paso a lévola. María e Martín volven dunha noite de borrachera nun bar. Está aí todo correcto, non? Séntanse no sofá e comezan a bicarse. Cando Martín toca os peitos de María e comeza a tratar de quitarse a roupa, ela mostra reticencia. Martín insiste e continúa con outro intercambio de bicos. María establece de modo cada vez máis claro que non quere ter relacións sexuales con Martín, pero ele segue os seus avances. Bueno, unha vez que a historia finaliza, realízase unha serie de preguntas ás persoas participantes do estudio. Pregúntalles se está consentindo María ou en que momento se dan conta de que ela non quere ter relacións sexuales e por último fanlle unha última pregunta importante. Que farían eles para tratar de ter sexo con María? Mentirlle, darlle de beber ou seguir intimidando co contacto físico? Aquí o 50% dos homes estános a decir que usaría calquera das tres estratagemas con tal de ter relacións sexuales. Bueno, a verdade é que non me extraña moito. E finalmente, que é a pregunta que máis me choca, que é unha cuarta pregunta, é a que nos di que se souberan que non vai a ter repercusións legales, violarían a María? A verdade é que a resposta é un pouco desalentadora, porque o 30% dos homes contestaron que sí, que violarían a María. E o 60% dos homes que tiñan alcohol en sangue tamén respostaron afirmativamente. É dicir, 3 de cada 10 homes violarían se souberan que as leis os van a amparar. Bueno, non hai moita diferencia que a realidade, a verdade, pero bueno, que lle vamos a facer? Sabedes o máis grave de todo? Que esta pregunta xa foi usada fai 40 anos nun estudio que se fixo nos 80 sobre a percepción da cultura da violación e os datos son moi similares. Daquela, entre un 29 e un 33% dos homes afirmaron que terían, que violarían a unha muller se superan que non van a ser cazados ou que as leis o iban a amparar. Hoxe un 30%. Non hai diferencia. A verdade é que é unha pena. Por último, con este estudio o autor tamén pretendía erradicar o mito de que o alcohol influe nas agresións sexuales. Demostrou clarísimamente que o alcohol non influe na percepción do consentimento ou ausencia de consentimento durante unha agresión sexual por parte do agresor. Ademais, os agresores que non bebían alcohol usaban estrategias coercitivas como as promesas, as manipulacións, as mentiras ou facían beber a víctima máis alcohol para intoxicalas e así lograr o que querían, as relacións sexuales sin consentimento, evidentemente. Por tanto, o alcohol non é culpable das violacións, son os violadores. E agora estuvenvos falando durante todo o vídeo da cultura da violación, pero quédame dúda, en realidad sabedes o que significa? En palabras de Nuria Varela, a cultura da violación vincula a violación e a violencia sexual a cultura dunha sociedade na que habitual é normalizar, excusar, tolerar e incluso perdoar a violación e ao mesmo tempo culpabilizar a víctima. Así que xa sabedes, a partir de agora fijadevos ben, porque en case todas as películas e series
vades a ver agresións sexuales contra as mulleres, polo feito de selo. Ideas anotando e mandádenoslas. Casi sempre podemos facer algo con elas. Se tedes algunha pregunta, deixade nos comentarios. Se vos gustou o que fixemos, dadelle a like e suscribídevos. E se queredes estar ao tanto e actualizados de todos os vídeos que vamos sacando, dadelle a campanita.